A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informa que na última actualización o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 19.441. Deles, 3.899 son da área da Coruña, 2.355 da de Lugo, 2.806 da de Ourense, 2.327 da de Pontevedra, 3.507 da área de Vigo, 3.268 da de Santiago e 1.193 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 27 están en UCI, 323 en unidades de hospitalización e 19.091 no domicilio. Polo de agora, en Galicia hai un total de 492.980 persoas curadas, registrándose 3.145 falecementos.